Os de Carriño por donde teñen que pasar? Pola pedra. Ves que ao final do día aquí todo para e queda crecer. Somos iguales e diferentes á mesma vez. Coidar o tempo, quitar a ansiedade e estrés, cambiar o chip e falar con quen nunca falei pero podo aprender. Facer outras cousas que non solo ver os catro de sempre facendo que levan anos xogando na area, ao final en terra non sei. E a mí non me extraña que a xente que criticaron ao final pudo aprender mentras eles quedaron no mesmo sitio e acabaron queimándose. É todo tan simple que aquí o complexo é aprender a vivir a simpleza e saber rodearte de ben. Non podo afastar o do ruido da vida rápida que se pode ver. Aquí os comercios van pechando e a xente nova temos que correr. Si existen dous bandos, ter que adaptarse ou acabar chorando. Que puta merda e vir limitado, nos están enganando todo o puto día insistindo, toda a puta vida enfrentados, en vez de matar o problema que tanto nos anda freando. A xente maior vai morrendo, a xente nova migrando, nenos no parque correndo, logo vanse tropezando. Abres a ventá, está chovendo, tendas que onte pecharon, non hai futuro correcto, non vexo a luz do faro. Ves que ao final do día aquí todo para e queda crecer. Somos iguales e diferentes á mesma vez. Coidar o tempo, quitar a ansiedade e estrés, cambiar o chip e falar con quen nunca falei pero podo aprender.